Na Coruña, novo altercado no barrio da Sagrada Familia a carón dunha narcovivenda tan só 5 días despois do último rexistrado. Desta volta, foi a plena luz do día e foi unha veciña que ao ver que un home ameazaba a outro cun coitelo, alertou a policía que chegou a tempo de identificar os implicados. Pasaban poucos minutos das 8 da mañá deste martes cando algúns veciños deste barrio da Sagrada Familia volvían presenciar unha nova lea. Aquí a escasos metros do piso este, a verdade é que non temos moi claro que fose ou non fose dai. Había unha parella aquí discutindo con outra, un ameazou ao outro con que o iba a apuñalar, parece ser que botou a man ás costas, fixo ademán de coller algo, non se sabe, a verdade é que ninguén veu se tiña algún coitelo, tiña algo, non tiña nada. Unha das testemuñas non tardou en chamar á policía. Primeiro chegaron axentes da local e pouco despois da nacional. Fixeron a intervención, 3 ou 4 coches de policía e estiveron con eles, foron identificados, parece que non encontraron ningún tipo de arma, entón, pues, hasta aí quedou a cousa. Porén, din estar fartos de vivir episodios similares cada poucos días. O anterior foi, creo que foi o venres da semana pasada, o sea, aquí cada 3-4 días, como moito, pues, soe pasar algo. Parece, a veces, como estamos agora estes días, hai moita máis presencia policial, parece que estánse cortando un pouco máis. Non sabemos se é a calma que precede a tormenta. No barrio sinalan esta vivenda como a orixe do problema que sofren, din que aquí venden droga barata e que acode moita xente a mercar e mesmo consumir. Sí que veo, moitas veces hai xente esperando, e entrar e salir sí que tamén veo. E xente do propio barrio, coñecemos hai moito tempo, veñen aí de vez en cando a consumir, a comprar, e o que nos din é que eles aí mismo lles cociñan a droga, consumen barato, deixanlles consumir aí. Sempre teñen follóns que se un lle roubou outro un móvil, que se lle faltan 10 euros, que se non sei que, total, que ven desesperados, e a que pasan por aquí e ven algo a man ou despiste, pois botan a man e saen correndo. Ayer me robaron, salía del Gadis, di 2 pasos y cuando me di cuenta ya no llevaba la cartera, ya no la tenía encima. Me llevaron 45 euros, que da miedo. Por iso, queren que alguén tome cartas no asunto e acheguen unha solución definitiva.